Unha 10 minutos, saudamos agora o vociro do Grupo Socialista na Deputación Provincial, Álvaro Vila. Boas tardes. Hola, boa tarde. Hai algunhas semanas todos os grupos con representación na Corporación Provincial votaron a favor dunha proposta que reclamaba a Xunta de Galicia que a xestión do Centro de Atención a Persoas Maiores con Discapacidade fora xestión pública, como ocorre en centros semellantes nas outras provincias galegas. O certo é que lonxe de ser tida en conta esa posición unánime na que se inclúe o Grupo Provincial do Partido Popular, a Xunta de Galicia anunciou que a xestión correrá por conta dunha entidade sen ánimo de lucro. En primeiro lugar, considérase enganados no Partido Socialista polo Partido Popular despois de que estos votaran a favor a súa proposta? Totalmente. Non nos quepa a máis mínima duda de que cando estaban votando, digamos, nese sentido de voto de apoiar a creación, a posta en marcha este centro público con gestión pública, sabían perfectamente de que a intención da Xunta de Galicia era outra. Entón nos sentimos totalmente engañados, pero non nós, sino creo que as familias e en conxunto a sociedade orensana, donde o Partido Popular, por un lado, dice unha cousa, por outro lado, fai outra. Participarán vostedes, está hoxe prácticamente a plana maior do Partido Socialista apoiando as familias nesta demanda, nesta reivindicación que terá lugar a partir das 8 da tarde diante da Casa de Chocolate. Totalmente. É dicir, o apoio da familia socialista, neste caso, non pode ser máis implícito que a que vamos facer hoxe, e vamos a facer ao respecto tamén nas outras institucións. Isto tamén se vai levar a cabo na Xunta de Galicia, pero tamén o Grupo Socialista vai levar a mocións a todos os concellos da provincia, tamén reivindicando algo que tan susto que incluso caise vergonzoso, digamos, ter que reclamar. É dicir, o mismo trato que ten Pontevedra, que ten Coruña, que ten Lugo, que sea o mínimo que teñan, digamos, as familias con maiores con discapacidade funcional aquí na provincia de Ourense. É que tan claro que hasta consideramos que é un insulto que o Partido Popular contraprograme, digamos, hoxe a tarde, a mesma hora, un apoio á democracia cando non hai de Venezuela, cando non hai maior democracia que ter uns servicios públicos de calidade, sobre todo para as persoas que, digamos, que teñen esta discapacidade funcional e que tanto necesitan. Nos parece totalmente un insulto. E nos parece todavía máis un insulto que participe o presidente da Diputación cando apenas fai un mes estaba apoiando unha moción conxunta de todos os grupos políticos. Hoxe o presidente da Diputación donde tiña que estar na manifestación cas familias e apoiando as familias e reivindicando algo que ten que ser sí ou sí, que é unha xestión pública e directa do Centro de Discapacidade. Por que creen vostedes que hai esta postura por parte da Xunta de Galicia de que sexa unha entidade sen ánimo de lucro, e o que explican dende a Administración Autonómica, pero non unha xestión pública do centro? Por que se opta, na súa opinión, por esta maneira de xestionar? Vamos a ver, eles eu creo que vai no seu ADN desde o principio, cando isto se empezou a construir fai 6 ou 7 anos, de facer a xestión, digamos, a unha entidade. Como tú recordarás, isto só levamos varias veces á Diputación, en principio abogaban por unha xestión indirecta, despois ante os posicionamentos dos públicos e das familias se cambiou e se apoiou a xestión directa, e agora o único que pretenden é darlle a unha entidade que non é verdad que non teñan ánimo de lucro, claro que teñen ánimo de lucro, donde van non máis que os profesionales que nos queremos que sean funcionarios, donde teñan un ratio por usuario, ha caído o que respeta, con tratamiento ha caído o que respeta. E non podemos permitir, de ningún momento non podemos permitir que a discriminación que sufre Ourense unha vez máis, o deleixo que sufre Ourense unha vez máis, con respecto ás outras provincias de Galicia. É que non podemos permitir. Por outro lado, dan por cumpridos os compromisos da institución do goberno do Partido Popular na Deputación co Partido Socialista no pasado 2024? Sí, con respecto ao 2024, os acordos que fomos chegando, faltan algúns por concretar, como pode ser, digamos, a posta en marcha dunha mesa sobre Meiza, sobre estación de montaña de Manzaneda, que todavía non se formalizou, pero basicamente sí os acordos que habíamos obtido sí se cumpliron. Ahora hai outros que están pendientes de cumplir, pero sabe, con respecto ao 2025, pero con respecto ao 2024, o que se puso en riba da mesa, basicamente sí, está sin cumplir, pero non por causas
que son por causas ajenas á Diputación, como pode ser o do transporte metropolitano, porque, como ben sabemos, o Concello de Ourense ten que volver a sacar os pliegos de adxudicación do mesmo, estamos supeditados a eles, pero sí, como respecto á mesa, sí que todavía queda pendiente de constituir a mesa para a negociación da mesma. Quixera coñecer tamén unha valoración sobre o achegamento entre o presidente da Deputación Luís Menor e o alcalde de Ourense, como podemos comprobar varias veces, ao menos en actos públicos, este Nadal, e xusto despois de que foran escoitados serios rumores sobre unha hipotética moción de censura na institución. E, bueno, isto é un círculo vicioso, é dicir, nos 5 ou 6 anos que levan cogobernando o Partido Popular e a Democracia Orensana, no cogoberno, digamos, do Concello de Ourense, pues bueno, pues de vez en cuando pues fan esta performance donde dice yo te quiero menos, yo te quiero más, pero al final sempre van a mao, sempre van a mao. Yo máis triste da situación é que intenten implicar a terceiros partidos, neste caso o Partido Socialista, digamos, en algo que fan el comúnmente. Eles están moi cómodos no cogoberno que teñen no Concello de Ourense, e o único que lles pido é que oficialicen, é dicir, que incluso o Partido Popular pode entrar, digamos, no grupo de goberno de Democracia Orensana no Concello de Ourense, pero que saquen as cuestións fundamentales de Ourense adiante, que falen do PSOE, que falen do termalismo, que falen das todas as condicións que están en precario, e que o fagan con luz e taquígrafos, pues, que non estén así para sacalladas, cando finalmente son un cogoberno que leva fagendo o mesmo desde fai 5 ou 6 anos. Entón, que expliciten que o Partido Popular entre definitivamente no goberno do Concello de Ourense e que se poñan a gobernar, ni máis ni menos. E que obxectivo se marca o Grupo Provincial Socialista para este 2025 na Deputación? Bueno, nos, o mesmo criterio que fixemos fai un ano foi de seguir traballando pola provincia, de seguir poñendo proxectos encima da mesa, de seguir intentando implicar o grupo de goberno, que definitivamente quen ten que gobernar, pero en todo momento en positivo. Non nas propostas que achegamos o presidente, neste caso o grupo de goberno, hai veces que chegamos a acordos, outras veces non, pero nós o non por o non nos vamos a levar a cabo, e vamos a seguir levando propostas, tanto de vivienda, tanto de dinamizar a provincia, e bueno, se o Partido Popular nos quere escutar, aí estaremos. Se non, pois seguiremos facendo propostas en positivo en todo momento. Por último, quixera pedirlle un recordo, unha lembranza, unha semblanza do que fora alcalde de Castro Caldelas, que onte falecía aos 72 anos, Eladio Osorio, compañeiro de partido. Sí, lamentablemente, pues, hoxe a mañá nos levantamos con esta mala nova. Bueno, eu creo que Eladio marcou un antes, digamos, o que é no conxunto de Ribeira Sacra. Foi o pionero, digamos, en poñer o Castro en valor. Depois se viñeron máis concellos, pero creo que a personalidade de Eladio, yo vou facer de Eladio, vai quedar para sempre, non só en Castro, sino, digamos, na comarca toda de Caldelas e de Ribeira Sacra. Bueno, simplemente mandarlle unha preta tanto a familia directa como a familia socialista de Castro Caldelas e a toda a comarca. Álvaro Vila, voceiro do Partido Socialista na Deputación Provincial, gracias por atender a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitas gracias.